Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, para a miña banda, é un placer estar aquí hoxe con todos vos. E ademais estar neste foro, que eu creo que é especialmente relevante pois para nós, desde Vigo, poder dar a coñecer un proxecto que para a cidade eu creo que un proxecto de futuro. Entón, eu creo que o que estamos facendo, intentando facer é repensar o espacio da planificadora. E digo o espacio, porque non é solamente unha construcción. Na presentación de Francisco, que ten tratado deste ejercicio, esperemos que seamos capaces de dar un pouquinho máis de ánimo e esperanza no futuro cercano, na presentación de Francisco fundamentalmente falaba de edificios emblemáticos en Vigo. Desgraciadamente, moitos deles os perdemos. Entón, algúns deses edificios teñen algún grado de catalogación que vai facer, por exemplo, o caso da Cafeme ou o caso da artística, que non os perdamos. Pero no caso da planificadora, o único que ata o momento tiña un grado de protección eran os siglos. O resto das construccións non. En canto a planificadora, con independencia de que exista alguén que lle pareza máis interesante ou menos interesante esa construcción, ten unha singularidade moi importante para os vigueses e as viguesas. E eu creo que para todos. Que é a posición central que ocupa na cidade. Porque non ocupa un espacio calquera. A planificadora está ubicada nun espacio que, pola súa propia definición, a carón do Concello, a carón da Praza do Rei, rematando o Vasco Vello, ten que dar continuidade á cidade. E, polo tanto, é importante dotalo de contido, xerar espacios públicos e, obviamente, que sexa unha parte máis da cidade e non como ata agora unha ruína. Esta é unha imaxe recente da espacio dende a Praza do Rei. Eu seguramente vou a repetirme con Francisco en algunha das imaxes, porque non sabía exactamente ata onde ele iba a abordar, pero sí que me gustaría poñer de manifesto a posición central que ocupa, máis aló, como decía, da importancia que teñen os edificios. O espacio da planificadora está justamente pegado á Praza do Rei, un espacio que está na falda do Castro e, polo tanto, dando continuidade á cidade orixinal, formando parte do casco vello de Vigo. E iso sí, hoxe é un baleiro, é un espacio que non ten continuidade e que entre a zona da planificadora e a zona que temos o seu carón, onde estaba o antigo asilo, no barrio do Cura, temos dous ocos urbanos, realmente, que necesitamos reconstruir. O que se fixo nos últimos anos, digamos, ou se pensou nas últimas décadas sobre o entorno da planificadora, é que era un espacio susceptible de unha transformación radical para facer vivenda residencial e, polo tanto, sin que as construccións, a definición, o establecemento desas rúas internas na propia fábrica e a comunicación dese espacio coa Praza de Rei poderan chegar a ser un espacio susceptible de xerar actividade social, actividade económica e, dende logo, de ser un referente para a cidade, de construir cidade. Bueno, é un pouco a idea que nós temos no noso planteamento. É o espacio da planificadora, que é toda esta peza que aparece aquí, delimitada entre a Rúa Falperra, a Rúa Cachambuña e a Rúa de Santiago, formando parte do Camiño de Santiago, con independencia de que os trazados parece que non están por aí moi claros. Dende logo pasa o carón da planificadora, o Camiño de Santiago, e xenerando ademais, existindo ademais esta peza, unha peza deteriorada tamén, nun espacio onde nun momento se pensou que pudera existir un edificio pechando a Praza de Rei e impedindo as vistas cada planificadora, pois ese espacio tamén vai a formar parte desa transformación que queremos facer, que logo nos presentarán. De tal xeito que a modificación puntual de planeamento que estamos levando a cabo, do Plan Especial do Casco Vello, incorpora a peza da planificadora e todo o espacio situado entre a Rúa de Santiago e a Praza do Rei, permitindo, como logo nos presentarán, xerar un espacio urbano distinto, fundamentalmente de dotación pública, pero, como veremos, que queremos darlle actividade. Estas son distintas visións do propio espacio que ten un conxunto singular. Eu estaba escoitando a Francisco fai un intre,
Eu son viguesa, nunca puxera os meus pés na panificadora. Lembro que meu pai, por exemplo, que naceu no ano 1929, naceu cando se construíron os silos. Meu pai foi un deses rapaces que pasou fame de pan na guerra, na posguerra. Miña nai tivo a fortuna de non pasar fame de pan, porque tiña un avó que traballaba na aduana, nós somos de o que era un concello limítrofe a Vigo, que era Lavadores, hoxe unha parroquia do concello de Vigo, e o seu avó, cando saía de traballar na aduana, paraba na panificadora, compraba pan e o levaba a casa. A panificadora foi un exercicio revolucionario, porque plantexou unha alternativa moi distinta. Dos pequenos obradoiros de pan que existían na cidade en distintos espacios, pensou que quería facer unha gran produción de pan. Estas instalacións non terían sentido se non se fixera unha gran produción de pan. E a panificadora servía de pan a todo Vigo, os municipios do contorno, aos barcos que atracaban en Vigo, serviu logo da guerra os cuartéis militares, serviu logo da guerra incluso a aqueles que estaban recluídos. Polo tanto, ten unha historia moi longa na cidade. E esa historia moi longa, eu creo que non debemos deixar que morra. Ademais, convertiuse nunha imaxe da cidade, porque a panificadora non somente que se mire cando estás a seu carón ou dende a Plaza de Rei, é que prácticamente forma parte xa da imaxe da cidade dende fai moito tempo, dende fai casi 100 anos. De tal xeito que a nosa vocación é que 100 anos logo de que se fixo a primeira barra de pan en 1924, pois 100 anos logo consigamos darlle vida a ese espacio. Como decía, eu nunca puxera os meus pés na panificadora, pero tiven a sorte de poder facelo. Cando entrei dentro sorprendínme, porque non soamente é esa ruína que vemos dende lonxe. Non, é que, na miña opinión, a propia configuración dos edificios, os espacios internos que se crean, ten valor en sí mesma e xenera uns espacios de oportunidade para que, precisamente, os vigueses e as viguesas que temos poucos exemplos desos que conserváramos, a pesar de ser unha cidade industrial, poñamos en valor unha instalación industrial que, ademais, sexa un referente para a sociedade civil e un lugar de oportunidade para todos. Esa é a nosa tarefa. Como decía, cando entrei, a min sorprendeume, non? O espacio da panificadora está formado por un edificio longo que ten unha estrutura industrial con unhas ventás longas que hoxe, están moi deterioradas, moitas delas rotas, que dá agua falperra, adaptándose ao seu desnivel. É un edificio onde, en un momento determinado, os donos da instalación decidiron que iban montar pois unha fábrica de piensos, tamén había pequenas tendas na parte de abaixo, incluso algunha imprenta, etc. É un espacio interesante, non lo explicarán con máis detalle, pero aproximadamente un 2.700 metros cuadrados edificables, con moitas posibilidades. Se entra a día de hoxe a panificadora por un portalón de ferro grande, coas letras todavía da panificadora en riba. O primeiro que un fan cando entra na instalación é atoparse con unha báscula enorme situada no chan para pesar os camións que saían cargados de fariña ou de pan, fundamentalmente de fariña. Ten unha especie de soportal colocado como viseira para evitar que se mollaran esas cargas que en moitas ocasións iban descubertas. Ten o edificio central original, onde a chimenea xoga un papel central, aínda que está hoxe moi deteriorada e obviamente hai que rehabilitala. Ten ese espacio dos silos comunicados con ese edificio central e ten unha zona de almacén cunha cuberta de auga que servía para refrigerar o edificio e tamén para copiar ese material. Os edificios, ademais, están conectados entre sí. Os edificios teñen pasadizos, espacios onde podes comunicar de un edificio a outro. E soluciones ingeniosas, en moitos casos, para o momento, para ofertar ese servicio industrial tan interesante. Na parte de abaixo dos silos, que se pode pasar, se pode entrar debaixo dos silos, meras onde as tolvas soltaban o cereal,
ten todas un sinfín de mecanismos para facer que o gran se movera pola instalación. Canalizacións de madeira con tornillos sin fin dentro para que o cereal se movera, convintemente chegara pois aos molinos, chegara pois ás amasadoras e finalmente producira o pan, ou tamén vendían fariña, sacos de fariña. Polo tanto, as instalacións tiñan un espacio que é o espacio das propias fábricas, pero tamén uns espacios interiores que xogaban un papel central. En particular, este espacio entre o edificio da Falperra e o edificio central da panificadora é un espacio cuberto, que miraremos agora unha foto. O espacio que está entre este edificio e o almacén é un espacio descuberto, pero que ten interés en sí mesmo. Inda que aparecen distintas construcións polo medio, dende o botiquín, algún almacén, algún taller, etc., pois hai unha comunicación entre os edificios por debaixo da pasarela que une os silos co edificio central, e tamén hai unha comunicación por baixo entre os silos, a parte de baixo dos silos, e a parte do edificio central. De tal xeito que, polo tanto, que o conxunto destas edificacións, na miña opinión, non somente ten valor polos propios edificios, senón pola configuración dos mesmos. Esa é máis en que os temos, por exemplo, dende onde eu traballo, a Xerencia de Urbanismo, pero, obviamente, pois, dende dentro, como vedes, este é a comunicación entre o edificio central e o almacén, unha das pezas que comunica as dúas edificacións. Aquí vemos outras que comunican tamén esos mesmos espacios, ese espacio interior cuberto entre o edificio de Falperra e o edificio central, un edificio que dentro sigue conservando algunhas mostras do que era esa produción industrial, como antes nos amosaban algunha máquina, algún forno, algunha amasadora, obviamente moi deteriorada, tamén unha cinta transportadora que, como vedes, era de madeira, que todavía está ali, unha estrutura que, a miña opinión, é claramente singular, que é un raíl polo teito, polo que se rebaba acopiada a fariña. Por exemplo, aquí temos o mecanismo que a levaba, o raíl vai polo teito, iba unha persoa sentada neste mecanismo que funcionaba eléctricamente e enganchada deste gancho, pois levaba palés con sacos de fariña, había buratos no forzado para que os sacos de fariña resbalaran cara ao almacén. É dicir, eu creo que hai moitas pezas que teñen moito interese. Claro, a sensibilidade sobre o noso patrimonio non sempre foi a mesma. Eu creo que nós hoxe temos unha sensibilidade sobre o noso patrimonio, sobre o noso pasado, que en moitos momentos pois non se tivo. E, polo tanto, pois, co espacio da panificadora apareceron distintas propostas que afortunadamente non se materializaron. Dende as propostas de principios dos 90, que tiñan a previsión de tiralo todo e construir torres de edificios residenciais de 16 alturas, ata que a medida dos anos 90 foron rebaixándose as alturas, pasando a 10 alturas, e, por exemplo, pois creo recordar que a finales dos 90 ou principios dos 2000, pois aparece unha proposta como esta, que afortunadamente non se refrendou, pero que propoñía conservar os silos e tirar todo o demais. De feito que aparecía, pois na Rúa Falperra, unha gran peza que ocultaba prácticamente todo, non? De tal xeito que se transforma ese entorno que coñecemos en un entorno que non ten nada que ver, que nos entendíamos que respondendo tamén a esas propostas cidadáns, pois tiñamos que transformar. E tiñamos que transformar en outra cousa. O Concello de Vigo comeza a traballar na idea de que o espacio da panificadora temos que recuperalo para os cidadáns. Tamén escoitando a esa sociedade viguesa que cada vez nos di con máis intensidade que hai que conservar as nosas pezas industriais máis valiosas. E, obviamente, unha tan singular como esta, en un grado de conservación aceptable, especialmente os silos, moi aceptable, que tiñamos que poñela en valor. Obviamente, pois, existen dificultades económicas derivadas de que isto
é pois unha propiedade privada, obviamente, e que nesa propiedade, pois como non, hai uns lexítimos intereses dos seus propietarios. De tal xeito que o Concello habilita un mecanismo polo cal, en contacto coa Zona Franca, intentamos entre as dúas administracións poñernos de acordo para botar a andar este proxecto. Eu, neste caso, Francisco, perdóname que te contradiga, o Consorcio da Zona Franca é unha entidade de dereito público. Por lo tanto, todas as actividades que faga, máis aló de que pode realizar algunhas accións en polígonos industriais que desenvolve, que vende, mercantiliza, por suposto, as accións que vai a emprender no ámbito da panificadora son actividades públicas. Isto vai ser unha dotación pública, con independencia que dentro desas instalacións podan existir algún grado de actividades, por exemplo, unha escola gastronómica ou algunha outra actividade promovida polo propio consorcio. De onde surxe un pouco a idea por parte do Concello? O Consorcio da Zona Franca de Vigo sempre pensou que necesitaba unha implantación singular na cidade, de tal xeito que en determinado momento pensa comprarlle ao Concello o edificio que ocupou fai anos o Reitorado. Un edificio tamén singular, situado na Rúa Areal, que pois, é un edificio, obviamente, que ten impronta na cidade e pensou fai anos ubicarse ali. Nos lle pedimos que transformara esa decisión inicial de implantarse no edificio do Rectorado, o antigo Rectorado, para vir con nos o proxecto da panificadora. De tal xeito que todas esas actividades que o Consorcio quería desenvolvernos no centro da cidade, viveiros de empresas, actividades desa escola gastronómica, relacións coas empresas e ofrecer espacios para coworking, etc., dentro da cidade, puderamos ubicalas no espacio da panificadora. Do mesmo xeito, o Concello ten necesidades non cubertas do todo a día de hoxe, como poden ser necesidades de postos de lectura de biblioteca, tamén para instalacións municipais, é dicir, existía un conxunto de actividades que facían que as dúas administracións tivéramos interese en ter unha instalación adicional no centro da cidade. E parecía que era unha oportunidade para intentar materializar ese proxecto no entorno da panificadora. Pois ben, nos pusemos a man. Constituímos unha comisión entre a Zona Franca e o Concello para dar forma a esa idea. Dar forma a esa idea significou sacar adiante un concurso de ideas, porque é verdade que non existían opinións unánimes sobre cal debería ser a ordenación dese espazo, e, polo tanto, decidimos abrilo para que a profesión opinara sobre o mesmo, e fixemos un concurso de ideas a que se presentaron 35 proxectos. 35 proxectos que eu he de decir que en xeral tremendamente valiosos. Digo en xeral porque dous quedaron descartados por distintas cuestións técnicas. Valiosos, propoñendo ideas de integración dese espacio co resto da cidade. De tal xeito que a proposta gañadora que hoxe temos aquí os autores e que non la contarán dentro dun momento, eu creo que poderíamos resumir, porque ademais a opinión do xurado foi unánime, e o xurado estaba constituído obviamente por representantes do Concello da Zona Franca, pero tamén da Xunta de Galicia, tamén do Colexio de Arquitectos, tamén de un propio representante dos participantes a proposta deles mesmos, e foi por unanimidade elexida. É unha das propostas que máis respetan, é a proposta que máis respeta os edificios orixinais. E máis, que intenta eliminar aquelas partes accesorias ou que se foron anexionando co paso dos anos dos edificios orixinais. Permite, ademais, unha comunicación axeitada entre a Falperra, a Rúa Falperra e o espazo da Plaza do Rei. Esta é a proposta gañadora que logo nos contarán. Facendo unha comunicación directa entre a Plaza do Rei, que hoxe é un espacio illado do resto do contexto hacia a Rúa Santiago e a panificadora, dándolle continuidade a ese espacio. E se lle dá continuidade, ademais, xerando espacio urbano, é dicir, xerando unha plaza pública onde se pode desenvolver actividades e onde se pode, obviamente, xerar cidade. Como decía, eles nos contarán dentro de nada a proposta gañadora. Pero, sobre todo, sí que me gustaría enfatizar que este, na miña opinión, non é un proxecto para a cidade de Vigo, un proxecto calquera.
É un proxecto singular. E onde estamos hoxe? Pois, logo da proposta que nos van a contar, obviamente, hai que darlle o encaixe legal que esa proposta precisa. Ese encaixe legal ven determinado por unha modificación do noso plan especial do Casco Vello, unha modificación que vai a incluir a ordenación que gañou o concurso e, obviamente, na que estamos traballando. Unha proposta moi respetuosa cos edificios e co seu contorno, que será un espacio público de máis de 3.000 metros cadrados en distintas zonas, que permite a comunicación que hoxe non existe entre a Plaza de Rei e a Rúa Falperra e que, ademais, lle vai a dar contido a esos edificios. Obviamente, o suficientemente aberta nos usos para que poda adaptarse ás necesidades que en cada momento existan. Iso sí, nada de vivenda, é unha dotación pública. Como tal dotación pública, eleximos unha vía para actuar sobre ela, que é a vía da expropiación. Imos expropiar os terreos da panificadora, e igual que os terreos que están incorporados entre a Rúa Santiago e a Praza de Rei. Obviamente non o podemos facer ata que ese instrumento de ordenación este aprobado, pero no momento en que ese instrumento este aprobado, procederemos á expropiación dos terreos. Temos un custe estimado desta operación de alrededor de 20 millóns de euros coa rehabilitación dos edificios, dos que Zona Franca aportará aproximadamente 2/3 e o Concello de Vigo o tercio restante. Porque tamén, digamos, as propiedades que imos xestionar cada das dos institucións se reparten do mesmo xeito. O Consorcio da Zona Franca vai a ter aproximadamente 6.000 metros cadrados edificados na panificadora e o Concello de Vigo aproximadamente 3.000 metros cadrados dos edificados na panificadora. E con esa proposta imos traballar. E con esa proposta estamos traballando. É a que agora os van a contar. Se me permitides, para finalizar, en estes momentos, non, que todos somos tan escépticos, sobre todo, non, que nos custa tanto creernos calquera cousa, eu creo que a panificadora podería ser un exemplo de que non todo é o mesmo. O mellor é máis fácil tirar a toda e construir edificios. Seguramente se desenvolvería máis rápido. Pero non creo que fora o mellor. Si chegamos aquí sin facer esas cousas polo camiño, e inda que os edificios están hoxe máis deteriorados que o que estaban no ano 1980, claramente, que mágoa que aquí non tomáramos esta mesma decisión, creo que aínda estamos a tempo. E se aínda estamos a tempo, esperemos que, como decía ao principio, 100 anos logo de que se fixo a primeira barra de pan na panificadora ou que se iniciaron as obras en 1921, podamos ter unha panificadora non producindo pan, porque hoxe non tería moito sentido, senón producindo, por que non, empresas, ideas, innovación, oportunidades, talento para a sociedade viguesa e para a sociedade galega. Vos deixo cos ganadores da proposta do concurso. Moitas grazas.